Hoxe está chovendo. Si chove que chova. Era o segredo mellor gardado das últimas semanas na CRTVG. Detrás de Botalle Azucre, o proxecto audiovisual en que a influencer cubana Anita Mateu se esforza en aprender galego en apenas 100 días, estaba a área digital desta casa, en concreto, o mesmo cerebro que pariu outro éxito masivo nas redes sociais como foi o Digo Choeu. Dígame se lo dije bien. Botalle Azucre acumula xa máis de 2 millóns de visualizacións en redes. O obxectivo que se marcou Anita soa ambicioso de seu, ser quen de manter unha conversa fluida no noso idioma o 17 de maio, Día das Letras, e data en que se cumpren esas 100 xornadas de aprendizaxe. Estou un pouco nerviosa. Vou ser sincera. Con máis dun millón de seguidores nas súas canles de YouTube, Instagram e TikTok, Anita Mateu leva 2 anos en Galicia. Os seus avances nos 70 días transcorridos desde o comezo deste reto son notables, pero o obxectivo desta campaña vai máis aló. Anita converteuse na embaixadora lingüística de todos os novos galegos.